Eu, por suposto, son de mina non, mina nunca, porque temos experiencia de antigua mina que se cerrou como fai 30 anos e ainda temos aquí os resultados, os malos resultados, os ríos contaminados, cheiros, o transporte que nos pasa por aquí de camións que feden que non se pode respirar, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, de ninguna das maneiras queremos que a reabran porque, bueno, pareceme que nos tempos que vivimos unha mina a ceo aberto é unha aberración. Son José Martínez Caneda, teño 62 anos, son de aquí de Previdiños, con respecto á mina, só podo dicir que non estou de acordo por varias razóns, pero unha das máis importantes é que cando eu era un neno, íbamos ás troitas, con permiso, sin permiso, que naquele entonces non había, e chegábamos a un río, podíamos coller troitas, virar noite con troitas. Ahora non nos podemos acercar a ningún río que sirvan tanto para beber as vacas como para outra cousa, porque están super contaminados. Non o digo, podémoslos ir a ver. E ademais, non podémoslos ir a ver, pero non acercarnos a ver, porque se pisamos unha das pedras que están de lado, vamos a caer no río. Están tan cheas de non sei que porquería é. E claro, oi, habrá algún que están de acordo? Eu non comparto esa idea, porque o único que nos van deixar aquí é porquería, cheirumes como está habendo. Se contaminaron con ese pouquiño que tivemos de minas, non digo nada o que van a contaminar agora, cando empecen a quitar. Que lle van a dar teóricamente, como dicen algúns, postos de traballo. Madre mía, que van a dar postos de traballo? A nadie. Que se alguén se pode beneficiar con un taxi para facer unhos viaxes, con un bar para vender unhas cervezas, se eso lle paga a pena, ou se esa xente está de acordo, que pensen, que agora mismiño non teño, pero que pensen que andaxan uns netos de que van a vivir. A mí non me vai importar, porque eso non o vou a ver seguramente, porque van a pasar uns anos, cando veña toda esa contaminación, dentro de 10 ou 12, seguramente xa non estemos aquí, pero, oi, casi a día de hoxe me gustaría pensar que os meus netos, o día que os teña, oi, que van a disfrutar desto, que van a ter aquí unhas vacas, para iso estou traballando, porque agora mismiño non necesitaba de traballar. Gracias a Dios, casi me amaño ben. Eu tamén me lembro da antiga mina As Voladuras, famosas voladuras, retemblaba a casa toda, sobre todo as ventanas movíanse todas, e non era que estuvesen mal postas, era que a casa entón estaba encima de columnas, agora xa non. Non sei se era por iso, se era por algún outra razón, era terrible, o sea, porque botabas a temblar porque temblaba todo. Isto vai abrir grietas e non sei como acabará a cousa. Entón, de verdad, non queremos vivir esta experiencia outra vez.